Vilanova recupera as danzas tradicionais do mundo que durante anos atraían a multitudes á vila coa Romaría Internacional. O espírito da proposta regresa ao concello, aínda que con outro nome, O Mundo a Danzar. Vilanova adheriuse este ano á asociación que organiza este espectáculo itinerante que de Portugal traspasa a fronteira a Galicia. A caravana de artistas chegará o 5 de agosto a Vilanova, cun cartel conformado por grupos de Chile, México, Taiwán e Yakutia. Esta mañá presentouse o evento no Concello de Vilanova. Decir que si nos quieren manifestar nuestra voluntad de, ya antes de celebrarla, de seguir colaborando en los próximos años por un motivo. Porque ahora con estas cosas que hay de la vida moderna, que cuando hacíamos aquí la romería no había, del Facebook y tal, ya hemos percibido, pese a que aún no fue la actuación, el gran interés que la gente tiene en este evento. Ao acto tamén asistiron o director do Mundo a Danzar, o portugués Boaventura Rodríguez, e un dos responsables da existencia do espectáculo, o director artístico do Festival do Folclore de Ourense, Xulio Fernández. Boaventura Rodríguez, que é o director de O Mundo a Danzar, contactou comigo e me dixo que vira o Festival Xornadas de Folclore en Ourense e que estaba moi interesado en crear unha cousa semellante na zona norte de Portugal, concretamente localizada en Monção, o epicentro, e que despois vai a distintas localidades do Alto Miño. Dende aquel momento, digamos, fixemos un diseño de colaboración donde os grupos comenzan, están 8 días en Portugal e logo continúan 10 días en Ourense. La apuesta fuerte es que está siempre el grupo auténtico o la tradición auténtica de cada país, pero nosotros apostamos en grupos elaborados y estilizados, con mucha calidad, por eso el éxito de todos los festivales durante estos años todos. Desde o Concello destacaron que os grupos que participan son dunha calidade artística excepcional. Acompañando os bailes, haberá música en directo e un espectáculo de luz e son. Solo fan dúas actuacións en Galicia, unha en Salvaterra de Miño e outra en Vilanova da Arousa, non? As outras actuacións fanas en Portugal. Nós estamos moi agradecidos que accededes a vir a Vilanova da Arousa. Somos un pobo humilde, pero bueno, nos encántanos porque facía 17 anos que non viña algo similar como a Remaría Internacional. As actividades do Mundo a Danzar serán no Xardín Umbrío e con entrada gratuita. O espectáculo é a estrela do programa Sonatas de Verán 2017, que engloba as actividades culturais para esta tempada estival no Concello Vilanovés.